BNG vai a seguir traballando en esta línea, non nas promesas, sino no compromiso, e non nos traballos nos medios de comunicación, sino no traballo coa xente. Por eso este pabellón era unha obriga para o BNG, unha obriga para Santi Domínguez, que se presentou hai 4 anos prometendo, e polo tanto non queremos agradecementos. O BNG non precisa de agradecementos. O BNG e Santi Domínguez precisa de algo máis importante. Precisa de que sigades traballando por este barrio e por esta parroquia e que de aquí a 4 anos máis nos sigades reivindicando o que de xusticia nos tedes que reivindicar. É a única forma de que os que ostentamos a representatividade política non nos durmamos. Esta é unha primeira pedra, é un primeiro paso, pero todos xuntos temos que seguir facendo moitas máis cosas por Candeán. Con este pabellón o BNG non queda satisfeito. É unha primeira pedra, pero que temos que avanzar porque Candeán teña o que realmente merecedes os veciños e as veciñas.